As plantas están aí, quietas, non si? Pode parecer que non se enteran de nada do que pasa ao seu redor. Pero, e se vos dixese que eso non é para nada certo? Acompañádeme, porque imos desvelar xuntos os incribles segredos da súa función de relación. A punto para resolver o misterio? Pois aquí empezo o bo. A gran pregunta, a pregunta do millón é: como o fan? Se non teñen ollos para ver nin oídos para escoitar, como perciben o mundo? Pois vel aquí o misterio que imos resolver hoxe. A ver, pensémolo un segundo. Os animais témolo bastante fácil, verdad? Temos ollos, oídos, pernas para movernos. Pero e as plantas? Están aí, fixas no chan, sen nada de todo iso. Entón, como é posible que se relacionen co seu mundo? Moi ben, imos coa primeira pista para resolver o noso misterio. E está agochada no que non podemos ver a simple vista. Son reaccións tan lentas, tan silenciosas, que moitas veces nin nos decatamos, pero están aí, ocorrendo a cada segundo. Para unha planta, a luz do sol é como o seu prato de comida favorito, é pura enerxía, e aínda que non teñan ollos, teñen un superpoder secreto para ver e saber exactamente onde está. E mirade isto, é incrible. É como se a planta estivese estirando os brazos para alcanzar o sol. Os seus talos dóbranse e medran sempre na dirección da luz nunha especie de baile a cámara superlenta. E por que o fan? Pois porque esa luz é o seu combustible para vivir, así de senxelo e así de vital. Pero esperade, que aínda hai máis. As plantas son como calendarios viventes. Notan perfectamente cando os días se fan máis cortos e cando empeza a facer máis frío. Perciben eses cambios de luz e de temperatura e din: chega o inverno, toca forrar enerxía. E por eso deixan caer as follas. Pero, pensábades que todas as reaccións das plantas eran así de lentas? Pois non. Hai movementos tan rápidos que nos poden deixar coa boca aberta. Preparádemos porque ahora ven a acción de verdade. Antes de nada, unha palabra clave: estímulo. A luz do sol é un estímulo. O frío do inverno tamén é un estímulo. E cualquera sinal que ven de fora e que provoca que a planta faga algo, que reaccione. Tede esta palabra na cabeza, porque é a clave de todo. E ollo que as plantas non son parvas. Cando un insecto como un pulgón decide atacalas, elas nótano. E que fan? Pois activan o seu escudo protector. Comenzan a producir substancias que para os insectos son tóxicas. É a súa arma secreta para gañar a batalla. Impresionante, non? E agora sí que sí, preparádevos para o máis sorprendente de todo, porque imos ver un movimento tan rápido que parece maxia. Preséntovos unha planta moi especial, a mimosa púdica. Moita xente chama a planta vergoñenta. E por que será? Pois porque as súas follas teñen unha reacción que é unha pasada, cando algo as molesta. Atentos ao que pasa cando un dedo a roza. Sas! Vistes iso? Nun abrir e pechar de ollos, as follas péchanse sobre sí mesmas. É a súa forma de decir: «Ei, non me toques». Unha reacción rapidísima a un estímulo tan sensillo como a un toque. Isto sí que é a función de relación en estado puro. Entón, como estamos a ver, detrás desa calma que parece que teñen, as plantas agochan un mundo secreto cheo de acción. Acabamos de abrir unha pequena porta a ese universo de percepción e reacción. Queda claro, verdad? As plantas son unhas auténticas superheroínas. O seu superpoder? A percepción. Poden ver a luz para comer, poden sentir o frío para prepararse para o inverno, detectan os perigos para defenderse e ata notan un simple toque. No paran de interactuar con el mundo. En definitiva, aínda que non teñan ollos nin pernas, as plantas son unas mestras da relación. A súa estrategia baséase en dúas cousas fundamentais: percibir o que ocorre fora e reaccionar en consecuencia. É un baile silencioso e casi invisible, pero é o gran segredo da súa supervivencia. E agora que xa coñecemos os seus segredos, toca unha misión final, un reto para os mellores detectives de plantas. Sabedes que planta é tan fan do sol que move a súa flor para non perdelo de vista en todo o día? Toca investigar e sorprender a todos na clase coa resposta.